Yes. Objetivo principal, lo que en este momento e aquí estamos. La economía, la política e a ciudadanía. Esforzo que llevamos a cabo na adaptación aos novos tempos das instituciones, da sanidade e do benestar. Coincide con esta celebración a apertura dunha nova xeira, na que unha forza política vai a gobernar en case todos os ámbitos da administración, estatal, autonómica e urbana. Da nación e contra o poder, que se completa agora a retórico. Unha diferencia que aparece reflectida a perfección no artigo da Rada de Cortes Regionais Representativo de 1971, o imperativo fundamental. Señorías, un acto como o de hoxe afianza a nosa vontade de traballar intensamente en beneficio de Galicia e alimenta as forzas para facer do Parlamento o faro que alume o camiño da nosa comunidade, o espello que reflita as virtudes do noso povo. Brilla Galicia e o seu Parlamento está de festa.